Achegar a política local aos cidadáns. Ese é o obxectivo principal de todos os debates electorais nos que participarán os candidatos á alcaldía de Pontevedra nos vindeiros días. Pero se falamos de debates diferentes e sorprendentes, temos que falar do que se celebrará mañá no IES Sánchez Cantón. O motivo, Alfredo Fernández, un alumno de 13 anos que se converterá en moderador. Que imos falar do que os pontevedreses lles interesa, non imos falar apenas de política nacional, entón, é iso para axudar máis que nada a política local, que máis que de ideas se entende de proxectos. Creo que é un formato fresco, un formato máis diferente, claro, non é algo tan serio, somos un instituto, pero iso sí, imos ser completamente neutrais e facémolo para axudar a aquelas persoas que estean indecisas. Con este debate inaugúrase ademais a primeira emisora escolar do centro, Onda Sánchez. Ao fin e ao cabo, a radio é un proxecto máis do GNL. Comezamos co debate e dentro de un par de semanas estaremos xa emitindo deportes, espazos feministas, faremos un pouco de todo, incluso novas do Instituto de Pontevedra, ese tipo de cousas. A pesar da corta idade que ten, Alfredo coñece de cerca a política local e ten claro cal é o obxectivo deste debate. Imos ser neutrais, imos ser completamente neutrais, pero sí que é verdade que creo que fai falla poñelos rectos, non deixar que que contesten o que se lles pregunta, non deixar que se vayan a outros temas, dende logo. Imos, eu creo que apretar se fai falla apretar, imos afrouxar se fai falla afrouxar. En todo momento os candidatos terán o apoio dos seus xefes de gabinetes de prensa ou aquelas persoas que os acompañen mañá. Un debate diferente e moi interesante no que poderán participar todos os que se acheguen mañá ao Paraninfo do Sánchez Cantón ás 5:30 da tarde.